A Asociación Festa do Viño Tinto de Cenlle organizou esta fin de semana a 13ª edición da Festa do Viño e a 12ª edición da Ruta das Adegas. O pregón foi a cargo de Manuel García Montero. O domingo, a partir das 11 da mañá, abriuse un novo percorrido polas adegas coa música da banda Castro Bello, ao que seguiu a inauguración da exposición de maquinaria agrícola e a concentración de tractores históricos. A partir das 2:30 da tarde tivo lugar unha comida popular. Este fin de semana temos a Festa do Viño, cunha ruta de adegas que empezou ayer ás 7:30 da tarde co pregón a cargo de don Manuel García Carrasco. Houve uns tractores históricos e hoxe temos a ruta das adegas outra vez e terminaremos cunha xuntanza comendo todos os veciños e xente achegada. Pois isto empezou fai 16 anos con Manuel García Montero, que foi o antigo alcalde de aquí, foi durante 40 anos alcalde de Cenlle. Ele empezou cunha festa que se facía no cole, cunha comida para todos os veciños, donde se levaban os viños. E fai 12 anos, pois xa empezaron tamén ca Ruta das Adegas, donde percorremos todas as adegas. Este ano abriron as súas portas 6 adegas. A afluencia foi moi similar a outros anos, contando cun gran número de asistentes. Algunhas das bodegas xa son tradicionais neste evento e algún abriu por primeira vez este ano. Todos destacan a boa acollida e o bo ambiente entre a xente. Isto xa leva bastantes anos. Eu é a primeira vez que abro, porque coincidiu así este ano. Fixen o intento e ao final din resolto o problema e abrín, que ainda non tiña a bodega rematada, pero eso. E a bodega, pois, viño daqui é prácticamente o tinto e blanco. Tinto de Mencía e de Garnacha, e o blanco de Treixadura e Jerez, que é o que hai máis ou menos en todas as bodegas aquí do pueblo. Pois nada, estamos aquí en Cenlle na festa do viño. Nós chamamos festa do viño tinto, pero tamén temos blanco e tinto para que quera tomar. Comento vos de que a adega nosa levamos abertos casi todo sempre. Empezamos a embotellar o ano 2012. Temos 5 variedades de viño diferentes, temos 3 blancos e 2 tintos. Estamos intentando que o mercado sea ben recibido. Vamos á festa, foi unha iniciativa que se fixo no ano 2005, foi como unha pequena concentración de adegas que íbamos a facer unha comida popular aí á plaza. Despois, 8 anos despois, pensamos de que sería moito máis bonito abrir as adegas e tomar o viño nas adegas. E foi un éxito, o sea que cada vez que abrimos as adegas, a xente, neste caso este ano, somos 6 adegas abertas, a xente compra a copa, os tickets e pasean polo pueblo abaixo con música de charanga, animando a festa, tomando un viño dentro da adega e cos seus pinchos correspondientes para que o viño caiga mellor. Nos xa era de meus pais, sempre fomos viticultores, xa levamos abrindo para a festa esta do viño pois sobre 9 anos. Nós temos blanco e tinto, traballamos en blanco con Treixadura e Loureira e en tinto con Caíño, Cabernet e Tempranillo. Esta é unha iniciativa moi boa, máis que nada para que veña, é unha festa que cada ano ten máis xente, e xente que ven ao pueblo, xente que proba os nosos viños e polo menos son 2 días de festa que facemos unha actividade para que a xente disfrute. A Ruta das Tapas en edición de verán chega ao Carballiño. Como nas últimas edicións desta tempada, participan 6 establecementos hostaleiros que preparan os seus mellores pratos este venres, o día 14 e o día 21 de xuño. Os premios recordamos que será unha visita con maridaxe en Pazo Tizón e en Estrella Galicia. Para o gañador, en 9 amigos máis. Pobarelo porá a disposición unha estancia en hotel. Dende o Pazo Tizón e Estrella Galicia un ano máis amosaron todo o seu apoio como patrocinadores deste evento e tamén de Estilerías Miño. Animan así a todos a desfrutar desta ruta, ofrecendo magníficos premios.
é a última edición, porque, como ben sabes, empezamos en inverno, despois xa fixemos empezamos en outono, fixemos a de inverno, a de primavera e agora a definitiva de verán. Bueno, pois animar a todos os veciños e veciñas e aqueles que nos visiten, visitar estes locales que verdadeiramente pois fan manjar da tapa do pincho que fan. Hai eses 3 premios importantes por parte de Pazo Tizón, Pobarelo e Estrella Galicia, ás cuales quero agradecer, como así tamén a enorme participación do CCA, neste caso Noelia sempre está aí, o propio CCA connosco. Bueno, pois si dicir que unha última hora hai un dos locais que non poden participar por motivos de saúde, como é viños e tapas a praza, pero bueno, recordar que todos aqueles que vayan aos outros locales sellen esa papeleta en cada local e van a optar a eses premios, que van a ser o de Estrela Galicia e o de Pazo Tizón é unha visita á adega, maridaxe. En este caso, Pazo Tizón, Estrella Galicia é unha visita ao Museo de Estrella Galicia na Coruña, é un maridaxe tamén para 9 máis 1, o sea, un é o que gana e invita a 9 que les considera oportunos. O de Pobarelo, pois tamén un hotel na zona das Rías Baixas e tamén pois unha degustación do seu vermú, que como ben sabemos é unha empresa daqui local moi importante porque tamén genera moitos postos de traballo, creo que andan sobre 40-50 postos de traballo, entón que menos que potenciar os nosos produtos. Carballiño vemos o que está medrando, que está, bueno, que levamos boa línea, non? Pero non nos podemos conformar nin nada. Espero que na próxima edición, se a chegamos a facer, que daqui a pois da Ruta das Tapas pois sean moitos máis locales os participantes, porque creo que por o ben deles é importante. O Consello da Xunta deu o visto e prace a maior oferta de prazas de formación profesional da historia de Galicia, así como implantar 17 novas titulacións no vindeiro curso 24-25. O obxectivo é adaptar estas ensinanzas ás necesidades do tecido productivo galego, así como garantir e seguir mellorando a inserción laboral, que xa se sitúa no 85% e case chega ao 100% no caso da FP Dual. Galicia contará o vindeiro curso cunha oferta de 46.714 prazas de novo ingreso, o que supón 4.540 máis que no curso que está agora rematando, preto dun 11% máis. É unha cifra récord no conxunto das 214 ofertas diferentes. Ten que ver co pulo que dende hai anos na Xunta de Galicia llevamos esa chamada revolución silenciosa da formación profesional progresiva, continua estes últimos anos e que nos leva ao acordo que hoxe adoptamos, que é darlle visto e prace a maior oferta de prazas de formación profesional na historia de Galicia, o que incluye implantar 17 novas titulacións ao vindeiro curso. Bueno, xa saben que o obxectivo fundamental é, a parte de redignificar a formación profesional, creo que é un objetivo que estamos conseguindo, hai que ver o incremento de matrícula que se ten producido nestes últimos anos, o objetivo é, e tamén isto explica o incremento de matrícula, ir adoptando o ensino profesional ás necesidades do tecido productivo galego, é dicir, garantir a maior empregabilidade posible dos titulados de formación profesional. Xa está no 85% en Seral, e se nos imos a formación profesional dual, hai pleno emprego. Estamos no 100% dos que se titulan atopan emprego na formación profesional dual. Por lo tanto, o que acordamos é, como decía, a maior oferta de formación profesional da nosa historia, que se traduce en incrementar nun 11% as prazas de novo ingreso en formación profesional para o vindeiro curso. Superamos as 46.000, algo máis superamos as 46.700, casi 47.000 plazas para o vindeiro curso, que son 4.540 máis que no curso actual, que xa era unha oferta de récord. Medra oferta en todas as titulacións. Por darlles algún dato máis concreto, un 45% máis na FP Dual, 1.926 prazas, son menor número, pero insisto, 100% de emprego que a formación profesional de réximen xeral, pero na FP Dual aumentamos un 45% respecto ao ano pasado,
e un 52% nas prazas para facer másters dentro da formación profesional e nos títulos de alta especialización. Concretamente, 576 prazas máis en mestrados de FP e 214 en títulos de alta especialización. E tamén ampliamos a oferta de ensinanzas que se imparten en Galicia, ata chegar a cifra récord de 214 titulacións. No Carballiño, no pasado mes de decembro, a Xunta sacaba a licitación da ampliación do centro IES Chamoso Lamas, epicentro da FP na provincia. A ampliación realizarase a través da construción dun edificio novo. Na modalidade dual están en marcha neste instituto dous proxectos completos, un no ciclo de grao medio en soldadura e caldeirería e outro no grao superior en automatización e robótica industrial, e como oferta parcial o de grao en medio en electromecánica da maquinaria. Ademais, o Chamoso Lamas imparte o máster de FP na modalidade dual en robótica colaborativa. O Chamoso Lamas é un instituto de referencia non só do Carballiño, senón do conxunto da provincia de Ourense, ten prácticamente toda a oferta educativa que hai e ten pasos moi importantes no ámbito da formación profesional. Precisamente estamos nun momento de expansión, de crecemento da formación profesional e necesitamos habilitar espacios para dar servicio, dar cabida ao incremento da oferta dos ciclos de FP. Neste caso vamos a pôr en marcha, a construir un novo edificio de en torno a 1.500 metros cuadrados, con 2 talleres e 3 aulas, que vai a complementar o espacio existente. Ben, como ben di o conselleiro, é certo que é un edificio imprescindible para o centro. Temos por unha banda por que nace, que é para ese ciclo de soldadura que estamos nestes momentos por terceiro curso impartindo nas instalacións de Didmar, a que unha vez máis aproveito para agradecer tanto a Didmar como a Grit Ogres, neste caso, a colaboración dende o minuto cero neste ciclo, que é único na provincia, pero chega un momento en que nós temos que, de algún xeito, absorber esas ensinanzas, esa parte práctica, e este edificio novo é o que ven a facer por unha banda eso, e despois por outra está proxectado unha serie de aulas que nos van a dar certo marxe de maniobra nesta ampla oferta que temos no Chamoso Lamas, así de ciclos tamén, pero tamén da ESO, de bacharelato e de adultos, para ter algo máis de maniobra, porque é certo que moitas veces estamos un pouco colapsados, e incluso ampliar a oferta si surda, porque sempre que hai espazos, nós estamos dispostos sempre, se hai unha demanda por parte da cidadanía, a aceptala. Pero claro, para eso necesitamos esas instalacións que espero, como ben di o conselleiro, que nese ano estean feitas. E aproveito tamén para agradecer a colaboración tamén do Concello, que sempre nos estivo axudando en todo o que se necesitou. A Xunta de Galicia avanza na tramitación do proxecto de decreto para a aprobación do Plan de Xestión do Monumento Natural Serra de Penacorneira, ao elevalo ante o Consello Galego de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible para a súa consideración. O Plan de Xestión busca protexer a xeomorfoloxía única deste espazo e a biodiversidade existente na súa contorna, compatibilizando co seu uso público, facendo accesible para o conxunto da poboación. A súa finalidade é identificar os valores a protexer, os posibles riscos, as normas de uso de aproveitamento do solo e dos recursos naturais, así como as relativas ao uso público deste monumento natural. De feito, a primeira das dúas liñas estratéxicas do plan céntrase na mellora e o restablecemento do estado de conservación dos valores xeomorfolóxicos, da paisaxe, dos hábitats e especies deste espazo, apostando por accións de conservación. Mentres a segunda incide no aproveitamento sostible do monte, no uso público e na difusión dos valores deste espazo. O proxecto será elevado nas próximas semanas ao Consello da Xunta para a súa aprobación. Sin dúbida, a nosa pretensión é que respetemos os espacios naturais, pero que tamén
se poida disfrutar destes espacios naturais. Aquí levas a cabo escalada, vaise seguir permitindo esa escalada. Por suposto, hai unhas rutas que están perfectamente señalizadas, pero que aínda podemos mellorar, e esa mellora tamén ten que vir dada un pouco por lendas, e dentro das lendas, bueno, pois que se poida afondar nos estudios xeomorfolóxicos e, por suposto, pois poñer en valor a paisaxe que ten Galicia. Polo tanto, superamos o 40% do territorio galego que está baixo algunha figura de protección. Esta vai a ser outra das figuras de protección, pero protexer e tamén tender a man para que, dende o punto de vista social e económico, as zonas se poñan en valor e, polo tanto, que este sexa pois este punto de partida para seguir atraendo turismo de natureza, turismo ecolóxico, e ese turismo que fuxe de espacios masificados para poder disfrutar bueno, pois de espacios como este que dende logo son únicos, non? Son únicos a nivel Galicia, pero eu atrevo-me a decir que son únicos a nivel nacional e incluso europeo. A Omix de Ribadavia recibe a 3 persoas do seu equipo que participaron nun programa dentro do proxecto Erasmus+. Estiveron durante unha semana en Ferreira do Alentexo, en Portugal, nun curso sobre ferramentas relacionadas coa saúde mental e como traballar esa problemática coa mocidade. Estes programas de formación internacional son unha moi boa oportunidade para aprender técnicas e convivencia noutros países que tamén participan. A nivel local informamos e dinamizamos actividades para a mocidade, pero a nivel internacional tamén temos bastante contido. Esta mesma semana, este domingo pasado, acaban de chegar, despois de estar durante unha semana de estadía, 3 persoas de Ribadavia que formaron parte dun curso de formación internacional do programa Erasmus+, que é un programa co que facemos moitas actividades, tanto a nivel de iniciativa propia como en partenariado, en parcería con outros socios europeos, e dentro desta actividade en concreto que foi en Ferreira do Alentexo, en Portugal, pois estas 3 persoas mozas tiveron a oportunidade de aprender ferramentas relacionadas coa saúde mental e como traballar esa problemática coa mocidade, non? Entón, ferramentas que para persoas que traballen con este target, con este tipo de persoas ou entidades, colectivos e demais podan desenvolver actividades relacionadas con esta temática e usar esas ferramentas para tratar de solucionar esas problemáticas. A Omix é unha ferramenta destinada a xente moza onde estar ao día de programas para eles, tanto municipais, autonómicos como actividades a nivel europeo. Ademais, entre as súas tarefas tamén organizan actividades dinamizadoras, culturais e artísticas neste municipio. A Oficina Municipal de Información Juvenil é unha oficina pertencente ao Concello de Ribadavia, e o que facemos aquí é, por un lado, informar. Ten un apartado que nesta mesma oficina onde informamos e asesoramos a xente moza sobre os diferentes programas que hai tanto en Ribadavia como a nivel de toda a comunidade autónoma, incluso oportunidades a nivel nacional e europeo para a xuventude. E despois ten outro apartado que é o de dinamización de actividades juvenis, que digamos cociñamos ou creamos neste espazo, que é o espazo SOBE, un centro de información juvenil de Ribadavia, e no que colaboran pois diferentes voluntarias e voluntarios europeos como os que estuveron antes conversando con vos, de diferentes países, e xunto con nós, xunto comigo, que son o supervisor das actividades dese voluntariado europeo, creamos diferentes actividades de diferentes ámbitos para o disfrute da mocidade de Ribadavia do Ribeiro. Actividades que son artísticas, tecnolóxicas, todo tipo de iniciativas.
O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, fixo entrega da tarxeta 8M dotada con 1.134 euros. A primeira beneficiaria do programa Emprendou en Feminino 8M, co que a institución provincial promove o emprendemento feminino en zonas rurais da provincia. Coa posta en marcha deste programa, a Deputación apoia as iniciativas das mulleres de menos de 30 anos que creen unha empresa en concellos de menos de 10.000 habitantes, é dicir, en 88 dos 92 municipios ourensáns. Eu creo que moitas veces pensamos que no rural non hai oportunidades, pero sí que o hai, porque moitos traballos pois hai xente que o deixou de facer e por idade pois tamén dificulta. Eu sempre digo que no rural, por exemplo, tendo en conta que hai que limpar os terreos que están no ámbito dos 50 metros de protección dos núcleos, pois moitas veces carecemos de empresas suficientes para poder levar a cabo esos traballos, é dicir, o forestal é unha área relevante, a área do traballo en xeral, de xardinería e todo iso, creemos que é un traballo que se pode levar a cabo, incluso con un coste de inicio bastante pequeno, porque non fai falta tampouco moita inversión, pois igual tamén no rural fai falta taxistas, por exemplo, que non hai, pois a mellor algunha peluquería, algún súper que levara a compra a domicilio moitas veces para que a xente non tuvera que desplazarse, é dicir, que sí que hai oportunidades, e eu sei que hai xente que ten boas ideas, pero sobre todo a veces falta ese empuxe ou esa capacidade económica para poder levarase a cabo. Entón, ahora mismo, pois eu creo que entre diferentes administracións se están abrindo pois esas liñas de axuda, unha delas neste caso, pois o Emprendou en Feminino da Deputación de Ourense, que creemos que, bueno, que é unha oportunidade que hai que coller, todo importante, todo suma, bueno, creo que desde aquí pois facer un chamamento pois á poboación feminina en este caso, pero tamén a masculina que teñen outras liñas de subvención para que se animen a emprender no rural, que falen, por neste caso, pois cos concellos, pois coas diputacións, porque hai oportunidades, e hai traballos que se poderían levar a cabo. De feito, tamén un poquinho vinculando xa o que é o tema formativo nas FPs, as electricidades, fontanerías, carpinterías, albañilerías, pois son profesións de alta demanda que cada vez nos estamos quedando con menos profesionales nesas áreas e que son moi necesarias, e por tanto eu creo que é importante pois que a xente moza que ahora mesmo este dudando de que facer, que pense nesas profesións porque teñen saída e ademais teñen demanda, non só no rural, tamén obviamente no ámbito urbano. Tan só pasaron 11 días dende que a emprendedora completou toda a información requerida para solicitar dita axuda ata que a recibiu. Esta tarxeta moedeiro está dotada cun saldo de 1.134 euros, o que é o importe do salario mínimo interprofesional e é compatible ao 100% coa axuda autonómica que apoia as persoas desempregadas no inicio da actividade e no mantemento do emprego como persoa traballadora autónoma e coa axuda de tarifa plana de Seguridade Social que contribúe a sufragar os gastos de mantemento da actividade por conta propia das persoas desempregadas que se inician como traballadores autónomos. Foi a reforma integral dunha... Pasado, pois había uns fondos europeos que era o Emprendou, dirixido pois á poboación, neste caso máis moza, dirixido pois a homes e mulleres. Esa partida, bueno, ese programa rematou, entón a Diputación, con fondos propios, decidiuse poñer en marcha, neste caso, pois un programa de Emprendou, pero dirixido neste caso á poboación feminina porque entendemos que é a que máis dificultades ten a hora de emprender e incluso pois a hora de topar traballo, non? Ainda sigue sendo pois esa unha pequena IVA que hai que ainda quitar, non? Entón, neste caso, bueno, pois é unha tarxeta de tramitación única na Diputación de Ourense, compatible con outras axudas, e que unha vez que este aceptada, o que se fai é depositar a cantidade equivalente a un salario mínimo interprofesional. En este caso, bueno, pois as persoas emprendedoras poderán empregar pois para o seu inicio de actividade e, repito, compatible con outras axudas que dá a Administración, como pode ser a tarifa ahora mismo cero que ten a Xunta de Galicia para emprendedores. E para concellos de menos de 10.000 habitantes, é dicir, 88 concellos dos 92, e, por tanto, bueno, entendemos que é unha oportunidade, unha axuda para que a xente pois da nosa zona e da nosa provincia pois anime a emprender unha axudiña máis, porque moitas veces hai ideas, pero hai falta de capacidade económica para poder leválas a cabo. A segunda edición da Xuntanza de Coches Clásicos do Irixo celebrarase o sábado 8 de xuño. A participación inclúe un almorzo, 2 rutas, sesión vermú, xantar, recordatorio e pegatina identificativa do vehículo. Ao remate, a partir das 7 da tarde, haberá un dúo musical, bar aberto para os participantes e exposición de vehículos.
Pois temos 115 participantes, 250 personas, e nada, estamos moi contentos da gran aceptación que tuvo esta segunda edición. Sería de 9 a 10, as verificacións, co desayuno na Casa Sergio, ás 10:45 pois un pequeno briefing e a foto oficial, ás 11 saliremos á ruta, estaremos chegando sobre as 12:30 para a sesión Vermú, que se fai na Carballera do Campo, e despois haberá outra ruta, acabaremos sobre as 2:15 na Pena da Sela para o xantar. Haberá tamén entrega de premios, e despois nada, temos un dúo, culminará sobre as 7:30, 8 da tarde. Será unha xornada completa de desfrute para os amantes do mundo do motor clásico, onde ademais haberá agasallos para os participantes. Tamén entregarán 5 premios ao coche máis antigo, ao que vende máis lonxe, ao mellor restaurado, á participación máis chamativa e ao gañador do reto, que será contabilizar cruceiros e fontes do Irixo. Pois a verdad foi, somos un grupo de amigos todos, que nos gustan os coches, tanto sea rallies, clásicos, motos, todo que teña que ver con motor gustanos. Xuntámonos e dixemos, vamos a facer algo no Irixo, algo diferente, algo que nunca houbera. Ocorriusenos xa que temos ese gusto polos coches, de facer algo para que a xente pois veña ao Irixo, disfrute do pueblo e tamén, sobre todo, na tema de economía local, que bares, restaurantes e todo, pois que teñan afluencia ese día, basicamente. Pois, basicamente, o reto que temos para facer é contar o que son durante toda a ruta, durante a primeira e a segunda ruta, é contar as fontes e os cruceiros. E vamos poñer unha complicación para que a xente este un poquinho máis activa. Dicirnos o nombre e o lugar do pueblo onde se encontran esas fontes e eses cruceiros. Sí, a verdad que foi unha idea que se nos ocurriu xa a principios de ano organizando todo, e dixemos, vamos facer algo que nadie fai. Compramos un coche, puxémolo a sorteo en rifas a 3 euros, e a verdad que tuvemos unha suerte da leche, que se acabaron as rifas esta semana, e está todo vendido xa. A segunda edición das Xornadas pola Ciencia no Carballiño acaba de rematar nos institutos Chamoso Lamas e IES número 1. O estudantado foi o protagonista coa elaboración dos seus traballos experimentais. O Concello amosou o apoio institucional a esta iniciativa, na que participaron un cento de estudantes dos 2 centros. O pasado venres foi a clausura e o alumnado expuxo na Praza Maior os inventos, xogos e experimentos para que a veciñanza puidese interactuar con eles. A idea deste proxecto é sacar a ciencia fora das aulas para que poida chegar a todo o mundo. O segundo ano que facemos Semana da Ciencia e Feira Científica. A idea é sacar a ciencia non solo que non se só se estudie ciencia nos centros educativos, sino sacala á rúa e que o alumnado participe explicando un montón de actividades que facemos durante o curso e, que poda chegar a todo o mundo, non? Pois eu creo que un pouco falando en quedanza entre profes e os equipos directivos, tirando un poquinho desta proposta, tanto do número 1 como do Chamoso Lamas, e, un pouco de forma voluntaria, pero poñendo un poquinho da nosa parte. É o segundo ano que facemos, e a idea é que isto, se vai ben, se siga mantendo, porque é unha actividade que pensamos que é moi interesante, non? Para os mozos é unha experiencia interesante na que aprenden ao mesmo tempo que se divirten descubrindo novas funcionalidades da física e a química. Me parece bien, me parece educativa, me parece que se aprenden cosas nuevas y yo lo veo muy interesante, desde ciencia, tecnología, yo lo veo muy interesante. Pues nosotros de un dron que montamos en clases como proyecto de evaluación y teníamos pensado volar. Aquí estamos volando con simulador por precauciones de vuelo y que no podemos, pero... Por seguridad. O Concello de Punxín renovou nos últimos meses as súas instalacións termais do Bañiño, facendo esta fin de semana a apertura da tempada primavera-verán.
A zona termal ao aire libre, situada na beira do Barbantiño, precisaba unha importante intervención para ofrecer aos usuarios un servizo máis completo e con maior seguridade. Entre as melloras fixeron unha dotación de vestiarios e acondicionamento da área recreativa que rodea as dúas piscinas, co fin de superar a inclinación do terreo. A zona termal do Bañiño de Punxín conta con augas a 27 graus de temperatura. Para o municipio, para o Concello é un éxito outra vez, levamos invertido bastante diñeiro porque é o Concello de Punxín, temos ademais en carteira nos próximos meses a invertir 300.000 euros, que é unha cantidad moi importante, vamos mellorar todavía estas instalacións, vamos a adaptalas para que sea máis fácil o acceso, queremos facer un complejo realmente importante, xo é, pero vamos a mellorar e seguro que vai ser pois beneficioso para toda a xente que queira acercarse a Punxín. Ben, isto xa parte de fai anos que se ven traballando por compañeiros da corporación anteriores e vanse cubrindo metas. Agora, neste momento, a corporación actual tócalle, xa se abriu esta instalación o ano pasado, tócalle seguir continuar, que a labor continuamente, pois a xente que vai chegando ás corporacións a axudar para que este continúe, vamos a melloralo e seguiremos mellorando. Faltanos un puente que nos cruce aquí o río, pero creo que vamos co esfuerzo de todos vamos a intentar recuperar ese proxecto e seguirá seguramente todas as corporacións que veñan traballando porque este é un sitio maravilloso que Punxín merece e todos os que queiran vir por aquí. Todos quixeron convidar a que a xente se anime a desfrutar deste espazo termal e recreativo, que abre as súas portas á comarca e a todos os visitantes que queiran achegarse, cunha gran variedade de servizos. Son Monse, a xerenta deste maravilloso lugar. Invito-vos a todos vos que veñades aquí a disfrutar das augas termais, que son as millores do Ayuntamiento e casi da provincia. Espero tratarvos da mellor forma posible a todos vos e que disfrutedes deste paraíso e ides visitar o pueblo, os paseos e todo e que pasedes da mellor forma posible todos. Convidarvos a todos de que veñades aquí a tomar algo aquí onde a Monse e disfrutar das aguas termais e disfrutedes un pouquiño do entorno do Barbantiño e do patrimonio de Punxín. Simplemente invitar a todos os veciños, a toda a xente do contorno, a todos que queiran acercarse a este espacio natural increíble, que seguro que lle vai a gustar a todo o mundo. Sei que van a ter a mellor atención por parte de Monse e a todas as persoas que a acompañan. Agradecer a Monse que se decidiu por rexentar este ano, porque realmente non é fácil poñerse a levar todo este tema. A todos os veciños, por supuesto a Eulogio, porque é un concelleiro que foi concelleiro e conoce moi ben isto, nos acompaña en todo, nos asesora e agradecerlle moito a súa presencia. Quedades todos invitados a Punxín, ás termas, a disfrutar, que é o máis importante, e sobre todo, a conocer un concello que é pouco conocido, pero é un concello extraordinario. Todos a Punxín. O Templo da Veracruz dentro do programa Atlas Palacios que está a desenvolver o Concello do Carballiño con motivo do 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios acolleu unha nova actividade o pasado venres. O que estamos celebrando ahora mismo é o 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios, que é un evento que está facendo agromar eventos de homenaxe e de reivindicación da súa figura e da súa obra en moitos puntos de España, pero de maneira moi especial en Madrid e en Galicia. Con respecto a este proxecto que presentamos hoxe aquí, digamos que é un evento dual porque enlazamos a celebración deste 150 aniversario co primeiro centenario do edificio Círculo de las Artes de Madrid en 2026 e por iso se chama Atlas Palacios 2024-2026. Este novo evento comezou cunha conferencia do autor do proxecto Atlas Palacios, Xosé Manuel Mouriño, seguida dunha instalación audiovisual efémera na arquitectura interior, que estivo maridada cun recital da Coral Polifónica do Casino. Trátase dunha maridaxe entre imaxe e sonido que potencian a cabida cultural dun templo, no que se crea sinerxia coa súa tradición relixiosa.
O recinto feiral de Espourense presentou esta mañá un novo evento deportivo que terá lugar esta fin de semana. Trátase do Campeonato de España Absoluto de Halterofilia, que se celebrará o sábado e domingo con máis de 200 atletas acompañados de técnicos e familiares. Imos acoller esta fin de semana dous eventos deportivos nacionais de máximo nivel, sendo a primeira vez que a cidade de Ourense acolle un campeonato nacional individual absoluto que reunirá a máis de 200 atletas acompañados polos técnicos e as súas familias. Estas cifras reflicten, por un lado, o bo momento que vive a halterofilia en España e, polo outro, a boa conectividade de Ourense co resto da península para favorecer este tipo de eventos. A competición será na xornada do sábado e a mañá do domingo. Dende a Federación traballan arreo para lograr sacar adiante este tipo de eventos, que neste caso convértese nun dos máis multitudinarios ata o momento. La competición se celebrará durante toda la jornada del sábado y durante la mañana del domingo día 9. Este Campeonato de España de Halterofilia es de los más numerosos que se ha celebrado hasta la actualidad, ya que casi 200 deportistas se van a desplazar hasta Ourense para dar lo mejor de sí y conseguir las preciadas medallas nacionales. La Federación Gallega de Halterofilia sigue con su continuo crecimiento en la organización de eventos deportivos de carácter nacional e internacional, convirtiéndonos en uno de los actores nacionales más importantes en la organización de este tipo de eventos. El trabajo de la Federación Gallega de Halterofilia y en concreto del Club Halterofilia Pabellón, que representa aquí David, que es el trabajo de muchos años en uno de los deportes más antiguos que hay. Que la gente es un gran desconocido este deporte todavía y esperemos que este Campeonato de España pues sirva para poner en valor y realzar el valor de la halterofilia en el mapa de todos los deportes que se desarrollan aquí en Galicia y en España, ¿no? Tanto Deputación, Xunta e Concello de Ourense apoian este evento que porá a Ourense no foco do mundo deportivo, como lugar ideal para a celebración de congresos, ben comunicado e con oportunidades. Porque o entendemento nesta materia en concreto das tres institucións é francamente admirable. De feito, non sei, Manuel, que coincido contigo moitísimas veces, suele ser unha mensaxe recurrente de todos os presidentes de federacións nacionales e poñennos como exemplo moitas veces. Pois creo que o que debemos é seguir colaborando nesa liña de entendemento, nesa liña de sumar en prol da cidade. A nós como Concello vadernos a encontrar sempre, nunca de perfil, sino sempre de frente para este tipo de cousas. Este fin de semana en Ourense habrá 200 deportistas. Si a eso le sumamos los entrenadores, si a eso le sumamos los familiares, podemos hablar en torno a 500, 600 personas que vamos a albergar en la provincia y en la ciudad de Ourense. Eso es una noticia positiva y es el binomio que tenemos que trabajar en una ciudad y en una provincia de interior como es Ourense. Deporte, ocio, turismo interior y posicionar a Ourense, que estamos a 2 horas de la capital de España y que podemos realizar este tipo de eventos a nivel nacional mucho mejor que otras provincias. Volveron a soar cancións de victoria no seno do Arenteiro. O seu equipo infantil acaba de rematar unha tempada inmellorable, na que non perderon un só partido dos máis de 30 disputados. Este gran logro rematou cun ascenso despois da última victoria 1-2 fronte á Rúa. Agora, despois dun merecido descanso, comezará a preparación para adentrarse na Liga Galega. A canteira foi recibida onte no Concello do Carballiño polo alcalde Francisco Fumega e a concelleira de Deportes Silvia Baranda. Acudiron a esta recepción con agasallos incluídos e acompañados polas súas familias. A darvos a noraboa por o que acabades de conseguir, quedar campeóns e ascender para a Liga Gallega non se consigue todos os días. Disfrutade deste momento
Que teñades moitos éxitos na gallega e aquí estamos para axudarvos e para o que precisedes. Primeiro, Araboa, o mérito é vosso, agradecer o sacrificio dos pais, porque sabemos o que é, acompañalos, sacrificarse todos os fines de semana, disfrutar deste éxito e a seguir traballando para a ver se podemos xogar xa no Arenteiro Grande. Para o presidente do club é unha sorte contar cunha base comprometida co presente e futuro deste equipo. Agradeceu tamén a dedicación das familias e especialmente o traballo de Manuel Cid, encargado de coordinar a base. Hoxe foi recibido polo Concello do Carballiño, tanto pola Concelleira de Deportes como polo alcalde, pois o equipo infantil que acaba de conseguir hai uns días o ascenso á categoría de galega, non? A verdad que é unha maravilla contar con cativos comprometidos co proxecto de Club Deportivo Arenteiro, as familias que tamén teñen o seu grao de esforzo nesta base de Club Deportivo Arenteiro, e estes rapaces, xunto con outros moitos de moitas categorías que ten Club Deportivo Arenteiro, pois son o futuro do noso club e o presente en canto a que son rapaces que buscan unha vida saudable a través do deporte, a través do fútbol, e bueno, que Club Deportivo Arenteiro pois ten a satisfacción de poder contar pois cunha base amplia de cativos e cativas de Carballiño e que seguiremos empeñados en que así sea. Eu non teño máis que agradecer a toda a xente que dende o club se dedica á base, principalmente a Manuel Cizo, que ven coordinando o club durante todos estes anos nos equipos base, e, bueno, pedir disculpas en calquer cousa que se poida fallar dentro do club, pero o club vai seguir pa diante con esta base cada vez máis reforzada e facendo todos os esforzos necesarios para que estes cativos e cativas pois crezcan no mundo do deporte. Falar de teatro afeccionado é falar do Carballiño e así volve a quedar demostrado no Plata, Festival Transfronteirizo de Teatro Amador, que se desenvolverá a vindeira fin de semana na vila no Auditorio Manuel María como escenario. A iniciativa foi presentada esta mañá no Salón de Plenos. Ben, para nós presentar hoxe, como dicía antes, na nosa vila, pois o Fegatea é unha data moi importante. Por que? Porque a parte do traballo que fan, no eido tamén incluso da formación, tamén permite un encontro entre artistas, un achegamento turístico ao Carballiño, pero tamén nos permite poder ver unha diversidade de obras en varias linguas, como pode ser o portugués, porque ven representación de Portugal, de Castela e León, e tamén como non daqui da nosa terra de Galicia. Penso que somos grandes produtores de teatro, se produce moito e moi bo, podemos ver nas últimas edicións que o teatro aficionado ten ese componente moitas veces non só do humor, pero sobre todo penso que de creatividade. Penso que o teatro aficionado é un teatro galego que conta moitísima creatividade, con moitísima calidade. Moitas veces non sabes incluso se estás asistindo se os actores son profesionais ou non. Penso que é unha oportunidade por un precio moi módico poder disfrutar do teatro no Carballiño. Animar a veciñanza que participe nesta programación, animar a xente tamén do resto de Galicia e de outras vilas como pode ser Portugal ou de propia Castela, que se achega un Carballiño, que non hai excusa para non disfrutar do bo teatro aficionado e sobre todo tamén do bo pulpo que temos no Carballiño. Para nós, como digo, é un día moi alegre, facemos ese chamamento e agradecemos tamén á dirección de Fegatea que siga pensando e apostando polo seu traballo a prol do teatro aficionado, pero sobre todo tamén polo Carballiño. Chelo Pampillón, presidenta da Federación de Grupos Afeccionados de Teatro, Fegatea, presentou a 11ª edición do Festival Plata. Explicounos hoxe as raíces deste festival e o que teñen preparado para a vindeira fin de semana, incluindo, ademais de representacións teatrais, actividades de formación e talleres. Unha plataforma transfronteiriza de teatro amador. Está configurada por o norte de Portugal, basicamente, a Federación de Castela e León, a Revista Galega de Teatro e a Fegatea. Durante estes 11 anos vimos desenrolando esta actividade. É unha actividade moi rica
po teatro en general, para as persoas que conformamos os distintos grupos, e logo para as linguas, que é do que se trata, de que pois, o portugués, que son os nosos primos irmás, porque estamos aquí dándonos a man, e si que a veces estamos como un pouco, non vou dicir de espaldas, porque igual non exactamente, pero si desguello, non? Pois, bueno, arrancamos entón o venres, coa presentación da obra do Grupo de Galiza, logo xa o domingo, é todo un día de actividade. Temos, paralelo a isto, falaba antes Diego, de que apostamos pola formación, sempre. En casi que todos os encontros que fai a Fegatea, aparte de sempre teatro, funcións de teatro, tratamos de que haxa tamén formación. O ano pasado tivemos de iluminación con Uxío. Este ano temos un de improvisación con Osvaldo, un curso de improvisación con Osvaldo, que o temos cheo. Isto o sábado pola mañán, ás 10 da mañán, arranca o curso e arrancan os talleres de lecturas dramatizadas. Os talleres de lecturas dramatizadas era un pouco que xa antes se anticipaba. É unha mesma obra, que é unha selección que fai a Revista Galega de Teatro, e a mesma obra se vai facer nos 3 idiomas.